Non pode obviar a necesidade de que os trazados se fagan respetando non só o medio ambiente, sino a historia de cada un dos lugares. Porque senón se poden cometer erros históricos que non teñan retorno e que, polo tanto, sean incalculables en términos económicos. Por exemplo, alguén se puxo a pensar cal sería o coste en términos económicos, sociais, incluso turísticos e de imaxe do noso país que non se producira a denominación de Patrimonio da Humanidade da Ribeira Sacra por mor dunha infraestructura. Eu creo que ese análisis hai que facelo. Por tanto, non sei que facemos o análisis de que infraestructuras necesarias sí, comunicar o barco e a súa contorna sí, unha saída central para a meseta posiblemente tamén, pero claramente non a calquera prezo e non a calquera coste. E fai moi ben o portavoz do Partido Popular en lembrar os romanos, é certo. Os romanos fixeron por ese había un acceso a Galicia. Pero fixeron porque son máis inteligentes que o Partido Popular. Porque fixeron un análisis de costo-beneficio inicial e, polo tanto, fixeron unha infraestructura para acceder a algo que lles parecía importante, que era o ouro deste país. Pero o Partido Popular, ás veces, fai infraestructura sin facer un análisis costo-beneficio e, sobre todo, porque o único que queren en moitos casos é o cazo das infraestructuras que se fan. Esa é a diferencia. Pero, tamén, se lembramos a historia, temos que lembrar a historia do que significa que exista por aí moitos xacementos e, polo tanto, unha importancia a preservar e o risco de que perdamos esa referencia histórica a través do impacto que podría supoñer algunha das partes desa infraestructura. Por lo tanto, nosotros na nosa iniciativa presentamos unha enmenda, e a enmenda cambia bastante significativamente o que plantexa o PP. Nos non queremos que sea compatible, queremos que respete o medio ambiente e os valores históricos e sociais. E non é o mismo ser compatible que respectar. E non é o mesmo respectar que preservar. E preservar supón anticiparse a un dano futuro, cando a compatibilidade dice que en todo caso podrán pervivir as dúas cousas, pero evidentemente as dúas cousas poden perder unha parte dos seus valores. A infraestructura, unha parte da súa capacidade de darlle unha dinamización económica, a contorna, pero tamén a contorna unha parte dos seus valores naturais e paisaxísticos. E estamos falando de valores naturais e paisaxísticos únicos, moi frágiles, e que, dende logo, poden ser impactados nunha forma moi importante por esta posición. E tan equivocado non debe estar que cando a propia ministra de Fomento plantexou a necesidade de restablecer o plantexamento público para que entre todos definamos cal debe ser o trazado definitivo para evitar que se ataquen, por exemplo, zonas de protección de aves ou o que significaría a pérdida desa denominación de Patrimonio da Humanidade para a Ribeira Sacra. Por tanto, nos coincidimos na necesidade dunha comunicación áxil, máis moderna entre Ourense e Ponferrada. É evidente. Todos o entendemos, pero nos decimos que as comunicacións non se poden facer a calquera prezo. E non nos sirve esa maneira, historia do Partido Popular, que todas teñen informe de impacto medioambiental. É certo, todas as aberracións que se fixeron neste país, salvo alguna, por exemplo, os depósitos de Ferraz no meu pobo e demais, tiñen informe de impacto ambiental favorable. E iso non quitou que foran, ás veces, navalladas históricas ao noso patrimonio, navalladas á nosa xeografía, que non foron capaces de ser resoltas ao longo do tempo. Por lo tanto, é necesario reactivar o modelo de infraestructuras de comunicación do leste Ourense? Sí, seguro. Neso estamos todos de acordo. Pero, dende logo, as fórmulas son ben distintas. Entre as fórmulas as que preservan o noso patrimonio histórico e, sobre todo, natural, e aquelas que pretenden facer infraestructura a calquera prezo. E, se é posible, a maior prezo posible, mellor, que é o que pretende o Partido Popular. Esas infraestructuras sobredimensionadas en costes que o único que fan é que despois se demostren cousas como o 3% en algunhas comunidades como a valenciana. Por tanto, nos presentamos unha iniciativa que, se se atende por parte do Partido Popular, contarán con o noso voto favorable. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.